tamén como as outras, algunha das outras que están hoxe presentes aquí, para comprendermos un pouco a historia reciente de Galicia e en boa parte tamén do Estado nas últimas décadas. E ademais hai que agradecerlle ao xuíz unha cousa moi especial, que non é moi habitual nos xuíces, non? Que ademais de ser uns grandes profesionais do deles, pois se dediquen a escribir e polo tanto a utilizar un rexistro que normalmente persoas da súa profesión non empregan para relacionarse coa sociedade. Libros como Al infierno se llega deprisa, Matarnos fácil, Grandes xuízos da historia, Desafío al Estado, o Pulso al Estado, non recordará moi ben exactamente qual é, son auténticas obras de referencia, non? Hoxe en día xa nun autor relativamente novel, non? Como é él, porque tampouco é que leve 50 anos escribindo, pero que constituen xa unha parte moi importante da memoria político-social, colectiva, non só de Galicia, sino de todo o Estado. Así que é un auténtico privilexio podermos contar hoxe esta tarde aquí cunha personalidade como a do magistrado José Antonio Vázquez Taín. A ver se non escravo nada. Boas tardes. Primeiro de todo, gracias. Gracias, Miguel. Gracias, Vicente. Si ven a Stevie Wonder por aí, que o señalen para que vexa. Vicente, moitas gracias. É unha honra. Para min é unha honra estar aquí hoxe, porque cando pensan que tes algo inteligente que decir ou algo interesante que decir, pois o mínimo que se pode considerar un é honrado. E segundo, enhorabuena, porque de verdad que estáme sorprendendo gratamente estas actividades polo nivel dos intervintes, por a xente que ven e sobre todo por a nivel de asistencia. É moi agradable chegar a Verín e ver que sodes quen de xuntarvos para unha actividade cultural que cada vez vende menos, ou si é que vende algo. A todos aqueles que estuveron onte, claro, despois de as aventuras de Enrique León e os cadáveres de Fernando, non sei como vos vou impresionar. Tiña pensado poñerme aquí encima da mesa e espirme, pero dixen eu, para ver un cadáver podre, xa os de onte estaban casi mellor. O meu, polo menos, mira, está máis mal feito, pero bueno, a mellor é casi intentar non interactar, superar a nadie, casi intentar non facer nada máis que contar un pouco, abrir un pouco a idea de do que podía ser despois unha mesa redonda na que vostedes nos pregunten, nos demanden, nos cuestionen. Entón, non quero ser protagonista, quero ser simplemente un introductor de algunhas ideas que viña pensando, e que con esas ideas pois despois que as preguntas señan máis acertadas. Este é o momento en que a miña muller sempre me odia porque non preparo as conferencias. E é certo, saben que non traigo papeles, non preparo as conferencias, porque me gusta un pouco chegar aos sitios, chegar ao ambiente, e logo unha vez que sabes a xente que tes, pois falar un pouco máis as persoas que dar doctrina. Eu non sei dar doctrina. Eu sou unha persona que o que trato de compartir vivencias. E iso é o fío que vai facer toda a miña charla. Eu sou un rapaz da aldea. Eu tive unha suerte, a inmensa suerte de ser un rapaz da aldea. E digo isto porque son dunha época na que deixabas a porta aberta e o único que podía pasar é que te deixaran os tomates a veciña ou as leitugas. Eu sei o que é chegar ás mallas e ir mallar pa outro para que veñan mallar pa ti, ou cando unha viúva cambiaba o tellado por ir todos os mozos da aldea para cambiar o tellado. Eu vivín en unha época na que as carreteras non chegaban hasta as aldeas, chegaban hasta o cruce, e despois, se había suerte, pois se non chovía ou non nevaba, pois podía subir, e se non, pois non podía subir. E con ese rapaz da aldea, un día fixen dereito e empecé a traballar como xuiz. Claro, parece que pode ser unha tontería, non? É dicir, se non tes coñecementos, non podes ser un gran profesional. O mellor, ter moitos coñecementos para ser un gran profesional é un erro. O que tens que ter para ser un gran profesional é saber escoitar e, sobre todo, saber que queres facer da túa vida. Eu tive a suerte de traballar con Enrique ali en Vila García, e tuve a suerte de que o meu primeiro destino fora un destino especial, un destino en donde, de golpe,
de golpe, por razón, descubres como é a esencia do ser humano. O meu primer destino ensinoume que hai xente capaz de matar por unha cantidade irrisoria, de matar a un familiar por unha cantidade irrisoria, ou de vulnerar a sexualidade da súa propia filla por unha cantidade irrisoria, ou de prostituir. De das conta de que o ser humano é capaz do millor e do pior. É capaz de sacrificarse por salvar a vida do outro, ou simplemente matar a vida de outro por nada. O meu primeiro destino ensinoume todo, ensinoume que se non tes medo, se tes sobre todo a capacidade de decir sei o que quero e non me importa o que poda pasar, pois entón tes éxitos. Non son distinto de outros xices, simplemente aprendín a escoitar dos profesionais que o sabían facer, e iso me fixo ter máis éxito na loita contra as drogas que outros profesionais que pasaran por ali. Me premiaron con un ascenso a Mataró, a un xulgado civil. Gracias a ese premio que me largaron para lá, pois podín estar 3 anos maritando un pouco se o fixera ben, se o fixera mal, e aprendendo os meus propios erros. E logo volvín e tuve a inmensa fortuna de poder traballar en Santiago, e novamente en Santiago parece que me siguen as desgracias, non? É dicir, xa me dixeron en Coruña, non veñas porque vai caer un avión, pero vas a Santiago, pois tuve casos en donde volves outra vez a ver a esencia do ser humano, a ver como é o home, cando o home se comporta. Miren, todos os que estamos aquí, hoxe salimos de casa, verdad? Se salimos de casa, e antes de salir de casa nos mudamos de roupa, nos aseamos, nos puxamos moi guapo, cambiaches pouco, pero miramos como somos, nos aparentamos ser de outro xeito. Claro, os xuíces de instrucción vemos a xente cando non creen que a están vendo. Ainda que nos mesmos estemos sós na nosa habitación, na nosa intimidade, nos miramos no espello e nos miramos no perfil bo. Nunca nos miramos de frente e relaxamos o estómago e decimos, veña, aí que cae o bandullo e o carajo, xa, ese son eu. No, incluso cando estamos a soas, intentamos vernos a nos mesmos dun xeito millón. Pero non os xuíces cando pinchamos o teléfono, cando entramos nas habitacións, cando registramos nos vosos queixos, realmente vemos como é cada un e vemos como realmente as persoas. Eu sempre penso que debíamos de vivir como se fóramos a morrer mañá, non vai a ser que o xuíce entre e registro o caixón, porque de verdade que atopamos cada cousa que non vos podeis imaginar, pero esa é a realidade a que nos enfrontamos. Entonces, ver durante tantos anos a esencia do ser humano directamente me foi ensinando, pois eso, as virtudes, os defectos, pero sobre todo unha palabra que nos esquecemos moitas veces: a humanidade. A humanidade. Somos unhos animais moi, moi temerosos, unhos animais moi frágiles. Ao final nos guiamos por instintos. Poderí chamar dun xeito, os gregos chamaban dun xeito, os católicos de xo, de outro, pero ao final temos 7 instintos, que son 7 pecados capitais. Temos gula, temos luxuria, cada un desarrolla os instintos mellores que outros, e ao final empezas a aprender un pouco de todas esas miserias, que cando empezamos a aprender a superalas é cando nos convertimos en animais racionais. Pero se non aprendemos a superalas, seguimos sendo animais non racionais e nos guiamos por instintos. Digo todo isto porque dirán, coño, parece o cura do domingo, pero non, non son un cura, non é o domingo, e ademais non veño aquí a dar sermós. Digo todo isto porque, despois de tantos anos aí, empecé a ter unha como unha pelota no estómago. Como é posible que os nosos fillos non digan, non, non te preocupes, papá, o lume descubro eu. Non te preocupes, papá, a roda descubre eu. Non, non, o lume, a roda, a tecnoloxía, os móviles, ben que os collen, verdad que sí? Pero cando dís, non, mira, isto non o fagas porque é perigoso, te... Nah, e ti que saberás de eso. Pois miren, despois de 22 anos que levo de xuiz, vexo que ao final é todo igual. É igual que estafes por anuncios de televisión que por internet. Ao final, a tecnoloxía, o único que fai é que a forma depredatoria humana ten máis capacidade. E ese bola que teña no estómago dixen, mira, eu non podo, de verdad que este é un país moi curioso, eu non podo contar o que vivo, porque non podo contar os meus casos, pero sí que debo contar o que aprecio, porque me parece tan doado explicar as trampas do mundo, as miserias humanas, como somos, que facemos, que é tan doado explicarlo que necesito explicarlo. Por eso me fixen escritor. Pero me fixen escritor e dixen, como conto isto? Pois tens que ser escritor de novela negra. E non hai outra vía.
¿Por qué? Porque a novela negra é a única capaz de explicar como somos de verdad. A novela rosa é unha invención. A series é unha invención. Si queres realmente contar como ser humano, tens que contar como é o ser humano. E o ser humano, excepto 4 heróis que hai por aí, nos cuais non nos podemos comparar, pois somos miserables. Somos miserables, somos débiles, ambiciosos, bueno, que non deixaba perder por unha muller ou por un home, que non, seamos honrados. Ou é que todos os de aquí somos perfectos. Por eso escollín a novela negra. Escollín un xeito de facer novela negra que eu me autodefino, miren que humildade teño, me autodefino como hiperrealismo literario. Que é o hiperrealismo? Hiperrealismo son este pintores que dibuixan un cuadro e parece unha fotografía, pero non unha fotografía con filtros, porque estos fotógrafos poñen filtros. Va, vou a quitar arrugas, vou a quitar brillos, non, pon todo, que saia hasta o defecto máis grande. E iso é o que fago nos meus libros. O que tento facer é, miren, eu vin tantas miserias que necesito contarlas, non por o feito de decir, non, mira, que vamos a ir ao morbo, veña, isto é Sálvame, vamos a ir ao morbo, onde está Ana Rosa? Ana Rosa, perdona, coño, cariño, te quero moito. Non é por morbo, é simplemente porque de verdad, debo ser dos poucos españoles que cando se mira no espello se mira de frente. Non choro, simplemente me lamento, pero me miro de frente. Joder, hai que aceptarse como somos. Se non te aceptas como somos, que podes contar? Entonces, as miñas novelas, o que trato sobre todo, como decía Enrique Onte, eu quero ver Fariña e quero ver Fariña, joder. Pero po bo, po malo, que era Fariña? Éramos 5 paletos aí xogando o tute nunha tasca movendo unhas caixas de tabaco. Ah, name. Claro, eu teño o privilexio de que estuven ali. Eu teño o privilexio de que podo contar en primeira persona. Eu vin como se facía e podo contalo así. E quero contalo así. E por eso escribo novelas de policíacas, porque cando contas, pero contas todo, é dicir, contas como unha abordaxe, contas... Me decían os rapaciños que fixeron o guión, o máis bello deles tiña 26 anos, es que se o contamos así non nos van a creer. E te dicías, como que non nos van a creer? Que necesitas? Morrer para darte conta de que a morte existe. A veces, eu penso que a realidade simplemente non a queremos ver, pero porque non a la queren contar, porque nadie é capaz de, ou é quen, de resolvernos un pouco toda aquí a realidade. Eu quería devolver algo de todo o que vivín eu. Eu quería contar a xente a miña experiencia. Todos estes rapaces que vin morrer, que vin estragar a súa vida, quería contar nas miñas novelas non só unha aventura, sino que a xente, cando lea, e o que busquei sempre eu, quero ler, entreteñerme e aprender. Quero que non só me transmitan cousas, sino ademais aprender cousas do ser humano. Entonces, para min a novela negra é non só unha posibilidade de contar unha esencia, unha narración, de contar unha historia, é tamén unha forma de decir a realidade do ser humano, de contar como é o home cando o home saca o seu instinto de quero ser millor, pero millor que outro, se non podo ser polas boas, polas malas, quero ter máis cartos, quero ter ambición, quero ter a persoa que eu quero, e sobre todo, cantas miserias non vimos noutros seguidos, como por exemplo, un aspecto personal, e todo eso. Entonces, para min, ser escritor é unha forma de liberarme, non podo contar as miñas historias, pero sí podo contar as miñas vivencias, sí podo contar como vivín eu, pois o feito de que un pai abuse dunha filla, ou que abandonemos os nosos fillos sin codear de que poden caer en calquera vicio, ou como vivín eu toda unha xeneración de narcotraficantes que pensaron que por ter cartos eran máis felices. Miren, o Pazo Bayón, todos lembrarán o que é, verdad? Todos vemos o Pazo Bayón e pensamos, mira Laureano, que poderío, que casa. O Pazo Bayón nunca viviron dentro dele. Ninguén viviu aí dentro. Nos venden motos. Gastou os cuartos comprando, gastou os cuartos reformando, e antes de que puidera disfrutar, quitámoslle. De que lle sirviu? Estou farto de que nas novelas os vos sexan os malos, non sexamos os pingaos, ou os fascistas, ou os ratas, ou os que alteran as probas para... Pero, que pensan? Que porque gañemos solo... ¿Cuánto gañamos, Enrique? 20 veces menos que eles. Que porque gañemos menos que eles, somos menos que eles. A mí somos máis felices.
porque vamos a tomar as copas e non estamos esperando que nos veña a deteñer nadie. Hoy vamos ali o xentes a tomar a caña ali non na ventana dos xentes, joder, estábamos tranquilos, eles pasaban e iban o máis caro, e a min que me daba igual. Eu sei distinguir o boño do malo, e eles compraban o máis caro e non sabían distinguilo. De que me sirve? Quero contar nas miñas novelas todo eso que aprendín como rapaz da aldea, que ao final é esa invisibilidade dos que sabemos valorar dormir unha siesta nun prado, nunha leira. Sabemos saborear o que beber dunha fonte, o camiñar descalzo no verán. E non temos aspiración a nada máis que o mellor andar detrás das perdices con o noso can. E todo eso que se está perdendo, esa perspectiva, para min, a literatura servime para transmitila. Eso é o que quero contar. Cando conto agora os temas políticos, é que é moito máis sinxelo que nos queren vender. É moito máis sinxelo que nos queren vender. Teño visto loitar por un anaco de poder, por un anaco de cartos, por un anaco... Que é a política? O xito de chegar ao poder, que máis dá? Se teño que pactar con fascistas, pacto con fascistas. Se teño que pactar con asesinos, pacto con asesinos. O importante é conseguir o poder. E logo, que lle damos? Forma. Non nos engañemos. Hai unha novela boa, hai unha novela que nos pode contar como é todo eso. Hai unha novela que está chamada a retratarnos o espírito humano, a forma de ser a xente, as nosas paixóns e a que nos poña un espello diante cando estamos sós, que é a novela negra. E para min é esencial. O que pasa é que, bueno, logo como teño unha visión privilexiada, como son xuiz, como sei que é unha autopsia, como sei o que é unha investigación, gústame, pois, eso, que ademais seña moi realista, incluso nos detalles máis pequenos. Pero, sobre todo, o que ten que ser boa literatura é expresando eso, expresando, pois, a todo aquel que non viviu unha experiencia, como era estar ali. A mi experiencia, cando estuve en Vila García, cando estuve en Santiago, cando investiguei o Códice, é que as miserias humanas son capaces de destrozar unha vida. Non a vida do autor, a vida dos que lle rodea. É simplemente porque por algo que pensamos que nos vai a facer felices. A metáfora, bueno, a historia do can, que leva un oso na boca e se mira nun río. E cando ve o reflexo di, oi, ese máis grande, ese somos nós. Sempre pensamos que o que teñen outros é mellor con nós. Mentre non valores o que tes, nunca vas a ser feliz. Mentre non señas feliz contigo mesmo, nunca vas a ser feliz. Pois, despois desa experiencia, sentíame na obriga, tes que escribir eso. Tens que transmitir todo o que viviches, todo o que lembraches, todo o que sentiches, porque a ver se alguén, que raro, lendo pode aprender eso. Que ademais que aprendemos a tecnoloxía, os nosos rapaces saben manexar mellor que nós os nosos teléfonos móviles, e sen embargo non son capaces de escoitar, mira, por aí non. Que extraño, non? Creemos unha raza superior, e sin embargo non somos capaces de transmitir coñecementos emocionais. Somos inhábiles de transmitir coñecementos emocionais. Pois eu penso que a min, os meus libros, o único que busco é eso, contar historias que nos fagan reflexionar un pouco de mundos perdidos, de derrotas humanas, de crisis, e de aprender o que lles vai mal a outros. Xa estou rematando, non te preocupes, Miguel. De que lles vai mal a outros, ao mellor nos pode servir de experiencia para que non nos vaya mal a nós. Despois, no diálogo seguiremos profundando, pero a idea que lles quería transmitir era esa. Para min a novela negra é un xeito de transmitir unha realidade que vostedes ao mellor non poden vivir, mellor que non a vivan e na vexan. Eu teño unha policía que é moi amigo meu que sempre me dio mesmo. Que alegría sinto porque a miña familia non ve o que vexe eu toda cada noite. E é así. Non teñen que velo, pero vexan escritores que como nós, que vamos a transmitir para que nos nosos libros, cando lean, digan, ui, que feliz son vivindo tranquilamente unha vida máis gris que anodina. Señores, moitísimas gracias e despois na charla podemos falar, sí. Gracias.